A hostalería galega comeza unha nova fase nas medidas contra a COVID-19. O Comité Clínico decidiu na reunión de onte reducir as restriccións. Así, a partir desta fin de semana, deixará de ser obrigatorio pedir o pasaporte COVID para consumir no interior e aumentarase a ocupación nas mesas. En resumo, deixamos de pedir o certificado na hostelería, as mesas pasan a 10-20, insistir no uso da mascarilla e, por suposto, seguir traballando no ámbito da ventilación. Estas decisións foron trasladadas esta mañá aos representantes da hostalería nun encontro que mantiveron en Santiago. Segundo o vicepresidente da Xunta, que xunto á conselleira de Emprego tamén estivo na reunión, a normalidade está cada vez máis preto. Xa case ao final deste camiño tan duro, pois moitas gracias e creo que este era un paso importante xa moi cerca da plena normalidade que eu agardo que poida ser en un moi breve prazo de tempo, sempre tendo en conta que as cifras e as garantías sanitarias e o que digo o Comité Clínico vai ter que seguir sendo fundamental. A hostalería tampouco terá que manter o rexistro de usuarios no interior dos locais. Ademais, o certificado COVID só será necesario para os visitantes de centros sociosanitarios e hospitais. O Comité Clínico reiterou tamén que se siga utilizando a máscara con carácter xeral no patio dos colexios e no interior das aulas.